A Escola Náutico-Pesqueira de Ribeira será a primeira de toda España en contar cun aula sobre sostibilidade e o obxectivo é incorporar novos contidos formativos sobre pesca sostible que abarcarán todo o proceso de captura, dende que as embarcacións saen do porto ata o regreso á terra. Na actualidade a aula está aínda en proceso de deseño e dotación. Unha vez que estea operativa contará con 5 seccións: artes e aparellos, detección de recursos, pesca sostible e responsable, conservación das capturas a bordo e cogobernanza da actividade extractiva. É un aula que vai a dividirse en 5 seccións donde se van ver como se pode desde montar o aparello, recompoñelo para facer un aparello que sexa especialmente sensible, que sexa selectivo, que non estropee o recurso. Despois habrá unha sección tamén dedicada a como cuidar o peixe que extraemos con ese arte e aparello de pesca a bordo para que cheguen as mellores condicións aos nosos consumidores e, en definitiva, integrar todos os elementos desde que unha embarcación sae de porto hasta que volve a porto, traballando fundamentalmente, como vos digo, na selectividade das artes, no cuidado do pescado a bordo, nesas novas tecnoloxías que hoxe están a disposición tamén de todos os sectores para identificar onde están os millores cardúmenes a través das diferentes sondas e ecosondas. Rosa Quintana visitou as instalacións tras participar na xornada Pesca Saúde organizada pola Federación Española de Sociedades de Nutrición, Alimentación e Dietética. Tamén estivo presente o alcalde de Ribeira, quen destacou a importancia de promover o consumo dos produtos do mar como elemento básico da dieta atlántica. Poder colaborar coa dieta atlántica, poder colaborar en que a xente siga concienciándose da importancia da bonanza que ten o peixe na súa dieta, pois é tamén seguir apostando por Ribeira.